Ola a todos, hoxe estamos en un sitio espectacular entre a montaña e o mar. Estamos a carón da Costa da Morte, na comarca de Bergantiños, porque nos dixeron que esta era unha zona riquísima en canto á tradición musical e tradición oral. De feito, aquí no Concello de Cabana hai pouco celebrouse un acto de recuperación de memoria na que se mostrou parte desta variedade, porque que teñen, mirade, dos mellores regueifeiros de Galicia, teñen xente que sabe recitar poesías, teñen mulleres como Aurora, que con 93 anos sigue sendo capaz de improvisar coplas durante tempo e tempo. Teñen bailadores novos e non tan novos. E ainda por riba teñen a sorte de contar cunha parella de investigadores, que son Pablo e Olga, que tamén van estar esta noite no programa, que levan 20 anos recopilando todo este material e que ademais intentan facelo revivir de novo a través de distintos grupos, entre eles o grupo Ruote, que tamén vai actuar neste programa. Así que temos de todo, un montón de artistas, un montón de variedade, e a ver se por fin nós aprendemos algo, que xa vai sendo hora. Quedades? E mellor sitio para aprender ca este hai poucos. Aquí pegadiños á Costa da Morte hai de todo e moi variado, porque a riqueza de Cabana de Bergantiños comeza por esta maravillosa paisaxe, tanto para os que viven do mar como para os que viven da terra. Pero ademais de paisaxe teñen patrimonio histórico. Aquí podedes visitar o Castro de Borneiro ou ir ao Dolmen de Dombate, que están case pegadiños. Con toda esta riqueza é normal a cantidade de tradición oral que había e que hai por estas terras. Non hai moito tocaban por aquí os míticos gaiteiros de Neaño co Jai-Jai. Pero aparte dos gaiteiros aínda quedan cantos de cego, de arrieiro, regueifas ou coplas. De feito, as coplas que se conservan nesta zona son moitas delas en galego, que ten dobre mérito. As coplas son rimas con moita retranca que dúas cantareiras ou cantareiros enlazan segundo tema. Xa vos adiantamos que en Cabana hai un artista por metro cadrado, como Aurora, que ten 93 anos. Toda noite, a mañá todo día, e me din que teño pena, teño vergonzaliría. 25 guardias civiles con 25 escopetas non puderon atrapar a unha valla con muletas. Pero o mérito de que hoxe esteamos aquí non é noso, trouxéronnos Pablo e Olga, que coñecen esta terra á perfección porque levan cerca de 20 anos recollendo. Daqui sacaron pezas, coplas e bailes que logo interpretan co grupo Ruote e que lles ensinan aos rapaces da aula de música tradicional do Naire. Xa vos lo dixemos antes, este é un programa que ten de todo e máis. Tranquilos, as eleccións xa pasaron. Este coche anuncia outra cousa. Anunciaba un acto de recuperación da memoria que se celebrou en Borneiro hai unhas semanas e no que participaron os veciños de toda a parroquia. Foi como unha viaxe no tempo a través dunha exposición de fotos antigas do lugar. Para Xosé María, Martín e Lito, traballar para eles foi todo un placer. Que nos sirva para lembrar cousas que sucederon aquí en Borneiro, a pequena microhistoria de cada parroquia, non que non aparecen nos grandes libros, pero que, bueno, cada persona, cada veciño ten guardada eses pequenos tesouros que son as fotos antiguas, non? Ali está fulanito, ali está menganito, non, que aquela non sei quen. Entón, un pouco, pois, faise ese exercicio de memoria colectivo que é moi importante, non? Xa está case todo listo para comezar e os veciños van chegando, lentos pero seguros, porque despois da exposición de fotos, Pablo e Olga tocarán pezas recollidas aquí en Cabana de Bergantiños. E sabedes de onde saiu todo isto? Pois dos rapaces. Os rapaces que foron aportando fotos antigas que tiñan na casa e que Xosé María foi clasificando. Logo pediullas aos veciños ata que conseguiu xuntar tesouros como estes. Aquí hai fotos desde os anos 20 ata hoxe, sobre moitos aspectos de Cabana, da romería de San Fins, dos músicos da zona, como os gaiteiros de Neaño, dos traballos ou de calquera tema. Valía todo con tal de que foran feitas aquí. Por iso estas fotos son recordos que se poden ver e sentir, porque este, máis que un acto do Concello, foi unha gran reunión familiar entre os veciños para ver o álbum de fotos que fixeron entre todos. Uns recolleron as imaxes e outros, como Pablo e Olga, recolleron a música.
gustaría que dúas artistas de aquí nos botaran unha man, e como as temos aquí xa cerquiña por aí. Bueno, un aplauso para Aurora. Esta é a mesma señora Aurora de antes, a que ten 93 anos, unha axilidade incrible e unha memoria prodixiosa. Daí que garde recordos que son verdadeiras xoias. Un teles é a forma antiquísima de bailar a muiñeira vella, unha peza moi especial que se bailaba aquí hai anos e que non se perdeu no tempo grazas a Aurora. A Aurora, a Dolores e tamén a Pablo e a Olga, unhas por recordalo e a outros por recollelo. A tal, e as mulleres bailaban así. Sí, pero despois cando iban na volta iban así. Muñeira vella. A muñeira vella pois se baila sempre entre dúas parellas. Dous homes que van facendo uns puntos, digamos, encontrados uns cos outros e un pouco retándose a ver quen é o mellor bailador, non? E as mulleres van facendo como unha rodiña sin levantar os brazos para bailar, fan unha cosa completamente diferente, pois como mostrando un poquinho de sumisión incluso, non? En principio a veces había pelexas por bailala, porque solo nun mismo chan ou nun mismo piso, como decían eles, solo podían estar bailando eses dous bailarines, dous homes e dúas mulleres. Entón, querían que acabaran para empezar os outros.